Tras lograr o desafiuzamento do bloque de vivendas ocupadas nas Avesadas que se materializaba a finais do pasado ano, o Concello congratúlase do novo uso que terán os edificios. A Sareb procederá a transferilos ao Estado para habilitar vivendas de alugueiro social. Dende o Concello agardan que a creación de máis vivenda pública contribúa a frear a suba dos prezos dos alugueiros que dificultan a fixación de poboación. O Goberno do Estado atendeu esa petición que lle trasladei no seu día como alcalde ao propio delegado do Goberno, pero tamén á ministra de Vivenda. Entendemos que iso vai paliar ese aumento de alugueiros que hai no noso municipio, sabendo que é un problema que lle afecta a moita poboación, non só a xente máis moza que non se pode emancipar, senón tamén a familias enteiras que moitas veces se ven que teñen que destinar moita parte do seu soldo para pagar un alugueiro ou unha hipoteca. En ese sentido, queremos congratularnos públicamente para todos os veciños e veciñas, non vai ser unha cuestión moi boa para a xente de Ribeira que viva todo o ano e que queira traballar ali, porque queremos que é a medida necesaria e ademais que vai no sentido correcto para paliar ese problema tan grave de vivenda que temos tamén no noso municipio. Consideran que este é o camiño a seguir, polo que demandarán que todas as propiedades da Sareb teñan o mesmo destino. Queremos avanzar máis e por iso tamén lle imos demandar ao Goberno do Estado dentro do Congreso e tamén a través do Parlamento Galego que poña iniciativas en marcha para que todo o parque público co que conta hoxe en día a Sareb, ese banco malo que foi rescatado con cartos de todos e todas, poida pasar a ser un parque público de vivenda protexida en réxime de alugueiro. Con esa medida entendemos que estaríamos paliando un déficit de vivenda pública moi importante que ten o Estado español, nomeadamente Galiza, e tamén estaríamos lle dando solucións habitacionais ás persoas que queren vivir e traballar todo o ano no seu concello.